tes arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A marcha. Ei, ti, que ves facer aquí? Volve para a cama. Só quería saber de onde viña esa raiola de sol. Non é unha raiola de sol, é a luz da lúa. Dá media volta e volve para a túa cama. Pero a onde vai? A gardería está por ali. Volva aquí! Willy, asustáchesme. Tes que volver á cama. Fora está escuro. Pero só quero sair e ver como é. Pero teremos problemas. Ei, pero hai outro. Vaia, vaia. Vamos. Ordénavos que fagade lo que vos Ai, digo. que fas? Ei, vos, volvede inmediatamente. Vide aquí! Vamos. Botamos unha ollada rápida e volvemos, prométocho. Pero... Por aquí! Volvede! É moi... perigoso! Isto temos que dicir á raíña. Maxestade, sinto moito molestala, pero dúas abellas novas saíron da colmea. Que dis? Nunca oíra unha cousa así no meu reinado. Creo que sei quen son. A pequena Maia e o seu amigo Willy. Envíen unha patrulla a buscalos. Willy, mira, isto telo que ver. Cambia todo de cor. Ali, soles pequenos que voan. Teño moito medo. Confía en min, Willy. Mira. É maravilloso. Oh, que cousa tan bonita. Hola, chámome Maia. Hola, Maia. Tiñas razón. É moi bonito. Agora sabes por que quero vivir aquí. Pero isto dá medo. A señorita Cassandra dixo que as abellas viven na colmea. A raíña non cho vai permitir. Moi ben, volvemos logo, voullo preguntar. Será un placer ver a miña cela quente e bonita. Non hai nada que temer, Willy. Mira. Dicías que non había nada que temer.
era iso? Ai, unha lingua grande! Ai, Willy, solta a pata! Ai, quéreme coller! Ai, ai, ten fame! Temos que buscarlle algo para comer. Agóchate debaixo desas pedras, Willy! Ai. Ei, lingua grande! Ven aquí! ¡Yujú! ¡Tráeoche un petisco! A comida está preparada. Grazas, Maya. Sentí sería zume de bicho. Moi ben, podemos volver, non? Oh, non, xa non vexo a colmea. Quere dicir que estamos perdidos. Penso que os comeu esa ra. Temos yo que dicir á raíña. Se atopo as flores amarelas e rosadas que vin á mañá preto da colmea, estamos salvados. Lembra las flores preto da colmea? Sí, pero está moi escuro e desapareceu a lúa. Escoita. Que é ese ruído? É o violín de Flip. É ele, estou segura. Flip! Ei, Maya, agarda por min. Non me volvas deixar só. Asustáchesme. Quen é ese Flip? É ese. Hola, Flip. Ola, que facedes vos aquí? O meu amigo Willy e eu queremos volver á colmea e busquei as flores que hai preto dela, pero perseguiunos unha lingua grande e perdémonos. Unha lingua grande. Veña, axúdovos eu. A pequena Maia non é como as outras abellas. Tivo a oportunidade de comprobalo vostede mesma, Maxestade. Ai, incluso preguntou se podía ir vivir na pradería. Vivir na pradería? Se non se adapta á vida aquí, interferirá na orde da colmea. Maxestade, Maxestade, unha noticia terrible, Maxestade. É moi posible que unha ra comese as dúas abellas novas, Maxestade. Non, estás seguro? Bastante seguro, Maxestade. Oh, non! Pobres abelliñas! A noite cobra vida a outro mundo. Rás, curuxas, morcegos, vagalumes... E o arco da vella que vin á mañá foise para a cama. Oi, non, a noite non pode haber arcos da vella. Por qué? Porque se puxo o sol. De veras? Non pelas. Pero está a lúa no ceo. É verdade, pero o arco da vella só pode nacer da xuntanza da chuvia e do sol. Esas cousas son xa así. Sí. Ai, volvemos á colmea. Sí, vamos. Calade, non digades nada e non faledes ata que vos falen. Pero Maxestade, sinto moito. están vivos. Debedesnos unha explicación, abelliñas. O que fixen está estritamente prohibido e seino. Fun eu quen quixo sair, Willy quixo mo impedir e... Oh, Maxestade, non quero vivir aquí na colmea. A pradería é tan bonita. Pero, Maia, iso nunca o pediu ninguén. Unha abella tan nova como a ti non debería vivir soa. Alto! Tiña que ver como me salvou Maia da lingua grande. Primeiro, rac, rac, veu a lingua grande. Rac, e daquela, rac,
Ai, Maia voando! Chegou! Ha! Ya, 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 ya! Entón saltou! Rac! Ui! Rac! Sí! Quen vence unha lingua grande non estará en perigo moito tempo. Oh, grazas, Willy. Flip, quero che agradecer que acompañase as nosas dúas abellas novas á colmea. Ti coñece a pradería e os seus perigos. Que che parece o que pide Maia? Maxestade, a pradería non é un bo sitio para que unha abella nova estea soa nela, pero Maia non é unha abella nova como as outras. Ademais, sempre estaría eu ali para vixiala. Achégate, Maia. Maia, douche o meu consentimento para vivires na pradería. Oh, grazas, grazas, Maxestade. Boa sorte, Maia. Sempre serás ben recibida na colmea e podes contar con nós. E vou contar, prométollo. A min dame moito medo vivir na pradería á noite. Prefiro vivir aquí. Seguimos sendo amigos, non? Os mellores amigos, voute vir ver mañá a mañá e todas as mañás. Ata mañá, Willy. Hola, Maia! Hola, Flip.